Exército. Ola parroquia, benvidas e benvidos ao Exército Meque, un programa feito para esas persoas que din que non se tocan. Para vos vai este programa. E isto era unha das preguntas, frases que solían dicir o cura da miña parroquia. Ti tocaste. Non se solía contestar, non? Pero para falar destos temas tan pues, íntimos ou, bueno, non tan íntimos, depende a quen lle preguntes, estou rodeado de persoas extraordinarias. Estou a falar de Lidia Veiga. Que pasa? Xubi. Ai, eres como... Eres entre un clítoris e un tipo de... Pokémon. Vine ainda outro día. Pero tío. bien dicilo antes de que pensabas outra cousa, Por si acaso, logo empezamos aquí con outras sospeitas e conspiracións e teorías, así que no. Eso tamén se podería utilizar para Para o tema, moitas cousas. para o tema que imos falar hoxe. Para falar co teu cura. ¿Dónde está el bebé? Aquí Para falar cun cura, por exemplo. Pero non, arrancamos o programa falando de tocarse e moitas persoas asocian a ese momento con cine para adultos, non? Para inspirarse, se a imaginación non chega a ti, pois hai persoas que pues, buscan estímulos neste tipo de contido. A miña pregunta, xa arrancando así, Pos dous, que vos parece Dostoyevsky? No, se vos vistedes ou vedes este tipo de contido. Eu son exadita. No, a ver, no, pero consumín. Hai xente. Pero xa non máis, pero consumín. Sí. Tuvo-me gracia cando xaches o de que para os que se tocan. Nese momento non estaba entendendo a que te referías. E que a veces falar con eufemismos é o peor que lle pode pasar ao ser humano. Definitivamente. Como decir, cine para adultos, que Claro. pode ser, non sei, Scary Movie ou algo así. Delicioso, la vendetta. Ai, sí, delicioso. Oxe, non é de comida, O delicioso é de... Menos mal. E cine para adultos non é eso, non é pelis para máis 18, é cochinadas. Podía ser máis 18, os dos rombos. Os dos rombos, aí tes, sí. Aí ven que Pero a ao final camiseta. tamén en forma de terror. Entón aí me acabas de fastidiar tamén o plan. Pode ver mestura, Claro. Vale. Que eso, non sei se Entón, existe tal terror cousa. sexual. Terror sexual. No, Nichan. Vale. Pois se queres que empezo cas miñas míticas preguntas, non sei quen quere empezar, Veña, empezo. Veña. No, perdona, unha cousa. Respondín a esa pregunta que era general. Faltas ti por responder e Xavi por responder. É verdad. Vale, levo consumindo unha media de 36 anos. Así que dei. E ten 34. Pero que levas consumindo? Acláranos a situación. Moita cultura oscura. Vale, ok. Eu non Dende me- Canal Plus cando tiñes que poner así. Funcionou moi ben a imaginación. É verdad, que el Localia. Mareado Pero eso non vivo. tiñas que facer así, No, Localia. Eso no. solamente tiñas que aguantar a noite ata as 12 da... Sí. No, Bueno, eso imaginación. que tiñas que facer era así, poñerte un pouco virolliño, así como... Aí pa ves ver algo, si- aí hai pa ver se hai capturabas tacto. o segundo exacto Que- donde aparecía algo. Creo que vin Aí cacha. había. Eso. Eu non vexo ese contido. Nunca. Me parece unha guarrada ver ese... Ala. Desta No, pero xente facelo hai, sí, pero facelo sí. Desta claro. xente hai, igual que dicía ao principio, non, eu non me toco. Xa. Bueno, xa, claro. Que non te toca xa. feca mirada. Apretarse moito as pernas conta. Que eso tamén se dicía que non. Vai así conta. Conta. Poñerse debaixo da ducha, que isto fan moitos tipos, aí co chorrote, conta. Tipos e tipas, perdona Bueno, que che diga. Alcachofa, gracias. bendita sea Espera, a persona que inventou. Viva as alcachofas. No caso feminino é ao revés. Pero hai os tíos que a colocan arriba. Depende da posición na que E esteas. Vamos a intentar Bueno, tamén é verdad. non Tamén é verdad. descartar creatividade. É verdad. Exacto, ante todo. Falando Pino Puente. Pero Vivan iso- as almohadas, os sofás, todo aquilo contra o que te pode rozar. Peluches. Peluches. Peluches, canto peluxe. Quen non tuvo un peluxe favorito?
Dígamelo ustedes. Dígamelo ustedes. Pois, igual que hai xente que di que iso, hai outra xente que tamén di que non ven este tipo de contidos, é dicir, non lle entras no buscador, no historial de buscadores, e menos mal que existe a páxina de incógnito para estas persoas. Alabado. Porque Son as mesmas que din que cando que se te tocas que che salen verrugas na mão, que que te quedas calvo. Nós tiñamos Ou ciego. unha profesora de religión, mandolle un saludiño desde aquí, non me acordo nin do seu nombre, que lle decía a unha compañeira miña que tiña que deixar de tocarse as tetas, que por culpa deso estaban crecendo cada vez máis. En serio? E o peor de todo é que ten unhas tetazas. Logo era verdad. Podía ser. Nadie saberá a causa desta situación. Pero a profesora de religión estaba convencida de que era eso. Porque se estimulas. Ademais de que levaba demasiado escote, que eso non era bo, non era sano. O mío collía máis resfriados co resto, non sabes? A miña... Vou cas preguntas. É que non sei como foi nunca. Quen quere Non, empezar? continúa, Quen non? quere empezar? Dame igual, dalle, Porque- en plan, queres? empezo eu se queres, sí. Carlos, Ala. como bo político, escapou de responder a... No, Sí, dixo que no, dixen que sí. Ah, Tamén vos digo, pasoume un pouco, bueno, non me pasou, realmente cando eres adolescente queres saber como é o corpo, por exemplo, no E meu non caso, vale coñecemento do medio. claro, no meu caso dunha muller e a única maneira rápida que había, non, era internet e ver, o máis explícita tamén. claro, sí. A máis contundente. Tampouco Te teño que parece decir eso o mellor ejemplo Tam- para comentar. o qué? É dicir, en plan, actuar así de base a internet é un plan a facilidade, No, pero acción esto- máis fácil para poder comunicarse. No, Pero era comunicarse certo. no, ver No, como eran os ver. corpos femininos, non neste caso. Sabes? É dicir, nos hai tempos revistas. nos tempos dos nosos pais eran as revistas, claro. E pa miña tamén, Ah, bueno, perdón. Sinto. Que literario. Que chico. Buah, tiña un montón de comentarios políticos aí, bueno, xa vos conto logo. Bueno, pero o rollo é ese, que igual que a ti me pasou, que a min, en plan, sí que me ten molado, pero tampouco é... Chega un punto no que fas clic e diste, que carallo? É dicir, chegou un punto que me aburría. Exacto. É dicir, xa non me fai gracia. No, no que te planteas a ética e a moral de todas estas cuestións e diste, pois ao millor... Eso veume despois, teño que dicir. Vale. Pero xa tamén- Aburríchelo antes. Sí, é que non tiña gracia. Xa, É dicir, entendo. xa que despois cando sabía como era, pois dixo, pois está, xa non fai gracia. A mí sempre des que me pasou, pasamos ao tema das preguntas, que eu, como pas checando comes moito algo e acabo aborrecendo, chegou un momento no que eu buscaba un tipo de material audiovisual de calidad e emocionalmente atractivo. É dicir, que os personajes tuveran su cosa e descubrín Un os, mundo. os vídeos de adulto feministas, de repente sí, dirigidos sí. por mulleres. Que pasa? Que había tan poucos que solo me quedaba ver los mismos sempre. Como son? Distinto. Pues É son que- moi diferentes. É que eu vin algún, sí, son moi diferentes. Son moi diferentes. Home, xa van Sí, con outro tipo de atracción, así, non sei, a mítica Erika Lusta, ou así, mítica directora... Exacto. Sí, Por pero no que xa van con outro enfoque. Que forma? xa non é básicamente, tan- e de forma totalmente resumida, non están feitos para a ollada masculina. Están feitos para unha ollada máis universal e, sobre todo, supostamente para unha ollada de disfrute femenino. E a gran maioría eran, de feito, protagonizados por mulleres. Casi todos, Que era Teño lésbico. decir. No, Sí, bueno. e outros no, Eu os pero que vin, bueno. sí, eran así. Teño unha dúbida, porque isto está resolto, é dicir, xa hai estudios sobre isto, pero comentámoslo aquí, e é que as páxinas porno teñen formas de saber que vídeos triunfan máis, Claro. onde a xente focaliza máis a atención Bueno, e tal. pero como as redes sociales, os vídeos clickbait Sí. e todo este tipo de contenido, que hai cousas como máis dinámicas ou... Bueno, xa o tema este de mítico de hijastro, en plan de hermanastras e hijastros e todo eso, xa... Socorro. Pero Corta eso. non me refiro a iso. Eso no. Non me refiro a iso. Refírome a que lle presta atención, por exemplo, neste caso falabas non de vídeos pensados para mulleres, en que pensan as mulleres non cando ven eses vídeos ou en que se fixan. E o gracioso é que chegaban á conclusión de que os homes cando ven un vídeo porno normal ou comercial de toda a vida, fíxanse no disfrute da muller. Ajá. É dicir, como está disfrutando a muller. E as mulleres, cando ven ese tipo de contido,
tamén ven como disfruta a muller. Porque non se ve como disfruta o home. No, pero pero que- fíxanse no corpo da muller, non se fixan en absoluto no home, como que se la suda se o fulano Pero lle mide Carlos, porque 20... solo se lle ven as mans agarrando cousas. Tampouco te creas que se ve moita cousa hai un máis. pouco me de refiero. todo, hai un pouco de todo. A gran maioría en porcentaje, non. Pero miran pa a muller, básicamente, como que din, son eu, sabes? Iso, algo moi problemático. Sí, no. Di, no, que no disfruta son eu que Ya, pero bueno, é que nos metemos en un manzanares importantes, tamén che Moito, digo, porque isto ten tela marinera. Vamos cas preguntas. A ver. Vale, Xubi, A ver, cantas pelis para adultos lograches ver ata o final? ato final. É dicir, que ti das o play e non paras. Vale. E non vale que te quedaras dormido despois. No, no. E vas- vas- retomálo despois. Exacto. E vas ata o final, hasta que volve a poñer o de play. Vale, teño que admitir que eu cando estaba na carreira me molou bastante o mundo audiovisual e o pero que empezaba a ver as películas sen contemplar o porno. Era máis por ver os planos e as caras do fulano, a interpretación. Ni nada. Parece loca. mentira. O parece mentira. Oliver Laxe do cine para No, no, adultos. ata pasoume hoxe. Documentándote para o programa. Moi ben. No, pero non ia con ese objetivo principalmente. Pero había momentos que xa se me estaba ralentizando. Ver as caras dos gichos con cara de moinantes aí en plan todos. E non xa deixei de masturbar, en plan que estabais vendo. Nos ha encantado esta información. E dixen, vou tirando, a ver, logo arrastrei un pouco máis a barrita. E logo Vas canta pasando Eso a... non vale. Claro, a zona No, que a ti claro. che interesa. O momento que a ti che No, interesa. home, buscando cousas que a ver se cambiaba un pouco máis a dinámica, porque estaba con cousas que eran unha parsimonia, eso que era en plan, a mí non A me... ver, es que hai cousas que son moi aburridas de Dios, A mí os Que parece que está moi ben, teatricos en plan, en formato gambán e toda esta movida, pero en realidad como unha cousa moi incómoda de todos aí asomándose como mongolos e non van aí Martín, tan... Martín, Está dormindo. No, comento, che, sinto unha reverberación de la hostia. A que sí? Ti síntela tamén. sí, estamos a tope. Verdad? Agora non, agora Claro, deixou. porque Xavi se aleixa moito do alónxase moito do micrófono e Pero se non me teñe pegou, que subirlle moito. No, pero pegoume Vale, Carlos vale. antes aí Bueno, o micrófono en plan que fales cerca. Vale. E cantas contadas? No, se biches algunha. Home, sí. Vale. En serio, sin dar, sin, Sí, sí. sin pausar. En DVD. No. Hostia, o teu é moi pro, En DVD. Me quedo loco. Sí, en un cumpleanos. Ti non estabas? No, no. Mítica cousa Bueno, Non me invitou. que é No, moi pero- de home xuntarse con amigos para Pasou ver este eso. tipo de pelis. Pasou eso, mentras sí. cada un toca o seu instrumento. No. no, no, iso No, é peor. no, a mí no, me parece tío. que- Eso é unha No, porcallada. No. Por callada pa ti. A mí era bastante por callada, A porcallada é Pero eu teño eso, compañeiros pero... que me teñen confirmado que teñen feito xuntanzas e que eran máis novos e máis inocentes, pero que ten surgido esta cousa comunal de disfrutar todos dunha grandísima película Eso é en unha compañía. porcallada, eso é unha Pareceume porcallada. bastante O bonito guarrada eso. está en que un falla ao outro. Isto ten un nombre, de feito. No, pero sí, eso, eso nunca o fixemos tal cousa, Bueno, eu contigo no. En Outro serio, volumen. Xavi. No, bueno. Oh, Dios, Xavi. Tampouco Claro. aquí a desvelar nomes e Non xente que pasa mellor estivo nada. por aquí e puido tamén estar Ai, presente. ai. Bueno, pero escoítame. É que eu sou moi conservador, Lidia. No, xa sabemos todos que eres moi de dereitas, pero non pasa nada, o asunto é que cada un disfruta a súa sí, maneira. é verdad, eso é verdad. Mira, o gallá, a gran maioría de mulleres, tuvera Eso é esa verdad. capacidade Tamén. como para poder compartir esos momentos tan íntimos, sabes, con máis mulleres, por exemplo. Non Verdad. sucede porque Verdade, sí. non existe ese espacio probablemente de seguridade nin de experimentación que se lle permite a gran maioría de Uns homes. prexuizos de la Bueno, non sei hostia. agora, Tamén. por lo menos no outro tempo No, tamén era falo, moi claro. descoñecido. joder. Ahora eu creo que tampouco, pero fai tempo sí que pasaba. Pasaba. Ai, que me pico o ollo. Lidia, Cóntame. cando crees que comezou o cine para adultos? Cando comezou o cine cando alguén empezou a ver pa outras persoas facer cousas. Claro, aí aparece a inspiración. Cando aparece a inspiración, logo hasta que chegou a cámara e alguén decidiu gravalo. Pero o concepto de como me gustaría volver isto, telo na miña cabeza, eso, eu creo que o cine para adultos empezou cando alguén veu a outras persoas ou a outra persona facer cosas interesantes con su cuerpo.
queremos repetilo, non? Claro, unha cousa de quero volver a ver isto, pero non lle podo pedir porque a mellor, claro, estar aquí detrás do seto mirando pel, sí, de pedirlle que o repita non. Non sei se me explico. Claro, os irmáns Lumière en realidad querían crear as cámaras para... É que eu estaba pensando nos irmáns Lumière grabando o tren, e dicir, isto é aburridísimo, pon aí a dous gichos a foder que... Claro. Pero que era unha metáfora, o tren que ven hacia ti. Entón, yo ven aí. Nunca se sabe, pero eu creo que ven dai. Home, o cine aparece porque hai unha necesidade do ser humano increíble de capturar en imagen a beleza de certas historias, de certas condicións, de certos personajes. Pois eu creo que o problema é que lles faltaba a cámara. E o mellor antes era máis artístico, porque ti ves as imaxes estas míticas pornográficas do século XIX, que son fotografías, non? Ajá. É moi artístico todo, Hombre, É dicir, non era aí... pero que o sexo é Home, arte. sí, sí. Que agora estámolo de é unha cousa de que Hola. claro, denigrouse o concepto do sexo e hai unha cousa tabú tamén en relación á cultura moi grande alrededor del, pero ao final é unha das cousas máis primitivas que temos como ser humano. O sea, somos monos. Senón non existiríamos. O problema é que temos unha chea de patróns, de posturas, de que se hai que comportarse así, de que teño que sonar así, que teño que facer asá, de que hai que seguir así, así, así e acabar así. Se nos deixáramos levar polo que o corpo pide, bueno, éramos 2 chimpancés, 3 chimpancés ou 4 chimpancés facendo monadas. E esos 30 segundos a mí ninguén mosquita. Xubi, cal é a túa fantasía? A miña fantasía. Eu sigo escuitando reverberación. Hai moitísima, Eu estou moitísima. aquí pegado, creo. Agora. A ver, Vale, agora sí. agora, veña, fala. Xavi, Pero fantasía, que non sei... cal é a túa fantasía? É que a mí Ver. ese rollo fantasía de ver, en plan, estar sentado e contemplar unha parella vir como folla, non. Non, Ah, vale. a túa fantasía neste sentido. Pois tampouco que teña aí como un fetuche, iba a decir, un fettuccine. Un peluche. Un fettuccini. No, tampouco teño así un gusto de... Ou, en plan, estou moi satisfeito sexualmente, entón xa non necesito buscar fantasías. Xa convivo moi ben co que teño. Entón, Claro. teño que chegar a ese punto, nin eses fetiches de... Imagínate, de unha tipa disfrazada con traxe de Evangelion ou algunha movida así Efectivamente. de furros e esas cosas. Pégache, o de Evangelion pégache un pouco. Pero porque son atrapado da serie, pero non me cunde nada O que deso. está claro é que o sexo é un campo de investigación infinita, O sea que pa gustos colores. O mellor que xa investiguei demasiado eso, entón o mellor xa estou bastante satisfecho para non buscar a outros. Esa é moi boa. Así que, Ti tes algunha? amor, Eu, disfrutar del. Aínda me queda moito para disfrutar o que me gustaría disfrutar do sexo. A mí encantoume unha... Pero non porque tiña... Espérate. a ver. Non porque teña un mal sexo. Non. Ceso teño moito, No. Sexo. Non porque uno non disfrute xa. Digo Que ainda tes tempo. que aínda me queda moito que aprender. Sabes? E aínda me queda moito que aprender en canto a como facelo. Non sei se me estou explicando eu concretamente. Bueno, que a fantasía pode incluso non pasar nada. É fantasía. Bueno, ou a mellor tes fantasías que agora non tes, pero dentro de 5 anos de repente pues, aparece chunha. Hai que estar ao loro. Bueno, despois deste coitos interruptos continuamos co programa. Que fantasía tiñas, Xubi? Pois é como volver a interpretar, en plan, escenas pornográficas que... O meu... Que biches? Non, que faga eu, xa, en plan, un cambio parella, Ti de prota. pero convertilo no de Canal Plus. Cando facías así, así como retransmitilo Mentras así. estás na propia acción, facer así todo o rato. Ti cas manos? No? No, pero logo contemplar facendo visuales con esas escenas. Ah, o sea, facer E un rollo convertilo- como experimental, non? É máis lich, o mellor. Pero tampouco Pois- como objetivo, pero non un fetiche, en plan de un... No, pero isto entonces é porque tes ti ganas de experimentar E por que audiovisualmente falando con ese tipo Bueno, de, pues sí. de Pues cuestións. sí. Bueno, pero... Pois unha fantasía moi chula e vou a É unha boa copiar a Javier Cansado. Imagínate, estar espido e Sí. que veña a Sydney, ou como se di, esta fulana e esta rubia Que? actriz. Sini. Cindy. Como se Dalle chama? máis detalles, que non sei de que estás falando. A ti pois... Whitney Houston. No, non sabedes, en No, serio. home, Sini. Bueno, Se nestes chamas momentos así, estaremos poñendo nombre no vídeo ou algo así, ¿no? Sydney Sigurdsdóttir. A tipa esta famosa.
Ah, Como se Esta pronuncia que isto? a de- pobriña, sí, Cine Sigwin. Sí. Pues imagínate, estar espido... Pues ¿Dónde era por esta? desgracia, Que- a muller de Hollywood que ahora mismo está todo home sexual. Ah, de Euforia. Exactamente, Ah, exactamente. de Euforia. Pois que veña e que eu lle diga, no, contigo no. É dicir, fuera. Que despois Pero veña, sabes que imagínate. eso non pasaría. Despois que veña Ana Sí, aparece no mestre Mateo e ti a ves aí de repente. que veña Ana de Hola, Armas, pues, por exemplo, e si esteamos aí dando todo, pero eu estou como que non me apetece. Sabes, que estou deixándome facer. Como Como que funciona así. de simple alguna cabeza? Xa, Vilma. Eso é unha fantasía. É unha fantasía É unha para ti. fantasía porque Dicir que no. Porque bueno, é difícil que se cumpla. Me quedo loca perdida. Non sei se que porque aparecen estas fulanas. O sea, como ou, ter o poder de decir que no a unha muller ou unhas mulleronas. ou a unha Que muller dis que ti Todas mesmo son dixeches. mulleroñas, claro. No, pero Claro. dixo, non, que están super aí na mente de moita xente. Hombre, eu espero que se algún día me insinúo por algún casual tamén te sintas así. Por suposto. Ah. Non me esperaba. Non te Dicía- esperes menos. Por Dios, Carlos. Teño hecho outra pregunta. A ver. Tamén falando de fantasía. Cal é a fantasía máis tola, bueno, fantasía ou escena, que viches nunha peli para adultos? Ai, Porque, bueno. Porque hai imaginación, Ai, bueno, claro, eu isto agora a mellor non o podo responder aquí, Guau. Porque, bueno, sí, eu creo que isto é teoría compartida, bueno, teoría, non é teoría, é documento compartido con todo Kiski. Houve un vídeo que se fixo moi viral nun momento dado da Sugar nosa One vida. Cup. Oi, no. digas eso. Esa, en serio. Eu acórdome que cheguei ao cole e había Tamén uns chavales tan dicindo marcadas. jajarra e eu que pasa aquí? Enseñaron o vídeo e eu quedárame blanca, tesa, Non como vídeo, que era marrón. ice, frío, hielo. O sea, quedárame... Perdéchelo acabado. No, Xa. obviamente Ti que non. sí. Ti acabáralo. Sí. Eu tampouco fui capaz. Ai, ves, É é que que me hai traba mentes que non, hai arcadas. mentes que sí. Eu, Porque é eu- cine. É que agora É mesmo cine, é acabo de mentira. acordar isto porque además fora moi viral. Sí, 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 Nese sí. momento que aínda de feito non había internet no non había internet no Sí, móvil. correcto. Porque eu acórdome de que era a aula de informática, que eu non sei por que o ordenador, que naquel momento os ordenadores tiñan control parental control, no? Bueno. Que dicir que non che deixaban entrar nin en YouTube a veces, sabes? Porque por se acaso estabas en YouTube mirando vídeos á hora da clase, e como eso non saltou, non petou o ordenador en algún momento. Quen iba a imaginar ese profesor de tecnoloxía de non bloquear as páxinas porno? Ao mellor porque no cole tamén o utilizaba. Amigo. Tacatá. Pois non o pensei nunca. Ao mellor resultoulle Útil. que mirar os tutoriales de día. Así? Claro, pois é verdad, é verdad. Pero eso foi moi desastroso. Sí que é unha... Eso sí que é... Non, ni me acordaba de eso, Sí, Mira por que te desgracia, digo. probablemente a gran maioría de porcentaje de vídeos pornos de vídeo porno que hai ahora mismo na rede sea censurable por moitísimos lados. Sí, sí. Pero eu non atopei nunca tal cousa como esa, Oh, Aina. Hai peores, Sí, Aina, Tamén, seguro. claro, que tampouco seguro. investiguei Eu moi non alá. non por consumila, sino porque que a mente humana é desgraciada. O sea, a mente humana non ten cancelas. E a veces é necesario poñer os marcos, chavales. A veces váxenos un pouco das maus. Ou demasiado. Xubi, o cine para adultos caseiro ten que ser nunha casa ou vale noutro sitio? Ahora ten que ser solo vale a Airbnb. ter anfitrión. Ahora solo vale si tú tes un anfitrión. E que pasa? Non podes en plan nun galpón ou é nun muiño ou é algo así. caseiro. Eu entendo que nun gimnasio non, porque é caseiro, non? Pero en casa Tarradellas, en plan, ao final é como É un casa. sitio, pero ten o mellor un piscina climatizada, pista de pádel. Bueno, sí, Claro. sí. Pero, por Entón, exemplo, aí esa no pregunta é baño como- da biblioteca da Conchi non vale, porque non é caseiro. Si te sintes na casa, sí. Home, pero Hai moita xente que sinta a coche ver, como hai- a súa casa. A ver, o término caseiro, por eso que estás levando unha posición moi distinta. De caseiro de feito da man, Vale, handmade, como lle chaman aí. Non Vale, caseiro de vale, feito en casa, o sea, feito en casa non feito de maneira básica, non Ti con... ca túa cámara. Exacto. Exacto. Así. Básicamente. Vale. Te respondo con esto, chaval. Non sei ti que vídeos caseiros atopas, pero Todos na casa. todos na casa. Ningún fora. Na pandemia, en plan, había como unha lista aí de
Aumentou. Claro. Sí. Lidia, Contame. crees que no cine crees que no cine para adultos os guións son difíciles de Entrenar o que? Ti podes, dai. Como hai como ia. interpretar? É que hai guión. Non é que collen aí e fan o que lles dá gana, hai guión. Eu fixen unha peli para adultos. Pero non era deste pau. Sí, Oh, que dices? sí. Pero non era deste pau. É dicir, Bueno, era deste pau, sí. Pero espera, era deste pau. joder, que vos lo vou agora a presentar, Venga, coño. desarrolla. Nos lo vas a presentar ahora. Era unha... Tiene el proyector. Coño, era unha película Perdón. onde se falaba dun triángulo amoroso e se explicaba pois precisamente como funcionaban esos tres personajes, sobre todo a protagonista, no ámbito máis íntimo da parella, no ámbito máis corporal. Entonces había pois escenas bastante explícitas. Que pasa? Que hai un guión, hai uns personajes, hai unha historia, hai un principio, un desarrollo, un final. Non era este tipo de peli, pero sí que é unha peli para adultos. Estaba máis 18, tiña control parenting tamén esta cuestión. Entonces, non considero que sea unha película porno, ¿no? Pero eu que podo dicir desde a miña experiencia que defender escenas sexuales en pantalla É arte. é algo moi complicado. Todos os meus respetos, bendito sea ahora tamén a figura do asesor de intimidade que apareceu fai relativamente pouco, que é super necesaria, e que está moi lonxe de ser disfrutada dunha maneira natural. O sea, Como actriz. e agora, aquí abro así un meloncito, pequeñito, e comento vos. Nas películas porno que vos viades ou vedes, vos credes de verdad que esa chavala o está pasando así de ben? No? Ela berra moito. Ela berra moito. O mellor é de disgusto, nadie sabe. A gran maioría é fingido, obviamente. Entón hai, supoño que algunhas escenas, algunhas películas que se centran máis nunha cousa, outras noutra. Entón, claro, esta pregunta é moi extensa, moi grande. Pero aseguroche que probablemente a gran maioría de actrices e actores, non só porno, falo de xente que se enfronta a escenas sexuales en película, están atentos de 70.000 cousas antes que de disfrutar do seu corpo No, e claro. da súa sexualidade e da súa intimidade, porque non existe. Verdade, Sí, verdade. pero bueno, é certo que nas pelis porno sí que é certo isto de que está guionizado. É dicir, non é que collen e lle apeteza No. poñer a Postura 4. 1, postura 2, Sí, postura 3, exacto. postura 4. Sí. Eso é un guión? E hai, Nadie sabe. E hai bastantes documentais que explican Meterse como, nunha lavadora como porque te é salta a escada. Nada guionizado. que explican como é este mundo por dentro e que hai unha de movidas, non xa non nese estilo, non, sino movidas de que ao mellor iso, non disfrutan, por exemplo, tíos que están dando e non eyaculan Que a gran porque maioría non pois lle teñen que tomarse unha Claro. boa Viagra, ¿no? De Claro. repente. Sí, exactamente. Ou porque teñen que durar moito, ou porque teñen que aguantar unha barbaridade facendo unha mesma pose. Sí. E despois outra cousa que é que É un mundo onde claramente hai unha de abuso e unha de violencia que non nos podemos nin chegar Sí. a imaginar. Que, por certo, falando deso, estamos falando de cine, pero abrimos un melón aquí grande que o deixamos para outro momento, pero ahora están de moda. Os libros de... Libros? Libros de erótica bastante complicada de pasar por un filtro ético e moral, que eu a veces probei a ler un que me prestou a miña amiga, e había unha escena nese libro que eu creo que o pasei peor que cando vin Two Girls One Cup. Así cho digo. Pero ese é porque tes unha imaginación moi potente. No, está moi ben escrito, por desgracia. O sea, por desgracia no sentido de que Sí. Sí. o ser humano é desgraciado por Bueno, Moitísimo. empezou, pero 50 sombras de Grey, que agora, bueno, o referente neste sector por así, desgracia, un é referente é un horrible libro. do BDSM, pero é un referente do BDSM. Empezou Do sendo un mundo así. libro. Sí. Dunha señora, pois que ao mellor lle gustaba eso, ou ao mellor lle gustaban os cartos, non o sei. Unha señora que sabía que había señoras e chicas Claro, que lles gustaba que eso. lle gustaba eso. Está E claro. tamén a ela lle gustaría os cartos, por eso está forrada. Bueno, isto é como curiosidade. 50 sombras de Grey nace de Crepúsculo. Non me digas. A Como que señora nace de Crepúsculo. A señora era super fan de Crepúsculo e escribiu un fan book Un destes.
É como sí. libros fan, Sí, non? sí, sí, sí. Que non podes cobrar por eles. E a tipa iso, dixeronlle, mira, isto está tendo un tirón de la hostia, cambie os nomes dos personaxes, un pouco todo, e montamos un novo rollo. Que E daí fuerte. naciu 50 sombras de Grey. Que fuerte. No, Pois pero nada, sonou a alarma temos que ir despedindo. Alarma de Artur Mas. ¿Qué? Alarmas. Perdón. En mi cabeza sonaba bien. Falando de sexo, Artur Mas, por Dios. Xa, a persoa menos Oh. sexualizada. Ai, Ai, de chiquirritín, de chiquirritín, que quería queridito. dicir unha cousa á cámara antes de cortar o programa. Procede. Deixade, por favor, de Mandarnos mandar fotos. de mandar nudes, vale? Ah, eso, Fotopirolas sí. de No, Ah, vale, no, vale. no. Vou en serio. No, ahora vou me poñer serio. Dalle, en serio. dalle, dalle. É un mensaje moi breve. Deixade de erotizar as violacións no cine. Grazas. Isto é algo que me preocupa moi seriamente, todo en general. Pero de veces que se erotizan as violacións e que se fan violacións explícitas en pantalla, que ganamos con isto? Ai. Pero hostia. No, Vale. pero é certo, é certo. Joder. Sí, sí. Sí, que cada un que súas cousas, pero hai que pensar que a cabeza, e non só con isto, falo en general, que este tema dá para... É que dá para máis de media hora, verdad? Dá para hora e media, sí. Pois nada, 1 millón, espero que fora un programa entretido a par de lúdico e educativo. Bueno, educativo non sei eu. Claro, Pensado un pouco no que clave final, en consumides. plan, por Dios. Pois nada, moitas grazas Xubi, moitas grazas Lidia, moitas grazas Martín e moitas grazas a todos e a todas vos que nos escoitades cada semana, así que nada, sede moi felices.